graduada en estudos galegos, estudos de galego e de español, co Premio Extraordinario de fin de carreira. Bueno, pois Antía tamén foi coeditora de diferentes publicacións, entre elas Poesía Actual e Política, do 2021, membro do Grupo de Investigación Bifega. A súa tese de doutoramento leva por título A poética do cotián nas literaturas galegas e portuguesa contemporánea. E, bueno, entre as súas liñas de investigación atopase o tema da intermedialidade, que é o tema do que nos vai a falar hoxe, nunha charla titulada Identidades híbridas, a intermedialidade na nova diáspora galega. Cando queras, Santiago. Boa tarde a todos e todas. Quería comezar a intervención agradecendo o convite á comisión organizadora, a todas as persoas que fan posible este evento, e en concreto a María Alonso, que foi a persoa que se puxo en contacto comigo para convidarme a este evento. Despois, tamén quería expresar que é unha sorte para min compartir este espazo con persoas as que admiro tanto e que me influen tanto, así que, de novo, moitas grazas polo convite. Ao longo da mañá xa se falou moito sobre algúns conceptos teóricos da diáspora, sobre os contactos entre a diáspora galega e outros contextos, e a miña intervención pretende achegar unha pequena contribución ao tema da nova diáspora, pero visto xa non só desde o campo da literatura escrita, senón desde a súa narración en pezas artísticas que se desenvolven ao longo de diferentes medios. Parto da idea de que a complexidade da experiencia migratoria precisa en moitas ocasións de máis medios artísticos que a palabra para expresarse e que esta pode resultar insuficiente, como mostrarán varios dos exemplos intermediais escollidos para esta intervención. E así vou estruturar o discurso en 3 apartados, atendendo a 3 ideas que me parecen chave para entender esta relación entre a diáspora e a narración en diferentes medios artísticos. Estas palabras son fronteira, ou máis ben cruce de fronteiras, en segundo lugar, precariedade, e en terceiro lugar, o híbrido. Con esta comunicación pretendo ampliar un pouco a mostra de narrativa sobre a diáspora actual e reflexionar sobre a forma na que os diferentes medios poden axudarnos a entender un fenómeno tan diverso e con tantas variables como son as experiencias persoais de cada unha das persoas que migra. Son ideas bastante preliminares e que, polo tanto, se poden discutir logo no tempo de debate, que penso que vai quedar un pouco. Como xa se mencionou pola mañá, para non entrar nun debate terminolóxico, non ter que pasar parte da intervención definindo exactamente os termos, voume referir a narrativas que contan experiencias migratorias ou, aludindo directamente ao título do congreso, narrativas da nova diáspora, un pouco para non ter que explicar que entendo por emigración, que entendo por diáspora. Polo tanto, utilizo estes termos, digamos, así un pouco paraugas, un pouco máis amplos. Entón, primeira parte, fronteira. Gloria Anzaldúa, no seu famoso texto dos anos 80, Borderlands, la frontera, parte do seu contexto como muller chicana que vive na fronteira física entre Texas e México, para reflexionar sobre o que significa habitar nela. Non obstante, Anzaldúa explica que os territorios fronteirizos non son exclusivos da súa zona xeográfica, senón que estes terreos están presentes sempre que se produce un roce ou cruce de dúas realidades distintas. E paso a citar o que di Gloria Anzaldúa: un territorio fronterizo es un lugar vago e indefinido, creado por el residuo emocional de una linde contra natura. Está en un estado constante de transición. Sus habitantes son los prohibidos y los baneados. Fin de cita. Polo tanto, alén do aquí e do alí, ou do dentro e do fora, como xa se mencionou ao longo da mañá, que se van separar mediante este espazo da fronteira, imos ter un terceiro espazo que é o do propio territorio fronteirizo, onde tamén vai haber unha parte da poboación que habita nel. Un espazo que se sustenta nas contradicións de cada un dos lados, e nas contradicións do que ocorre dentro de cada unha das fronteiras, e tamén no feito de que parece que non existe unha historia deste territorio fronteirizo, non? Parece que só podes pertencer ou aquí ou ali e que non existe realmente esta historia, esta genealoxía, digamos, fronteiriza ou esta historia das persoas que habitan nesta fronteira. Poderíamos dicir que os galegos e galegas que tiveron que saír de Galicia habitan tamén, de algunha forma, nun espazo fronteirizo entre
o feito de ser nacidos en Galicia e a súa construcción identitaria nun novo espazo cultural. Habitan unha fronteira cultural, social e psicolóxica que define a súa forma de construirse e de narrarse. É dicir, xa non son só de alí, nin só de aquí, senón que están nese espazo que se construe entre medias. Polo xeral, o estudo das anteriores ondas de migración galegas tivo moi en conta o aquí, é dicir, como vivían as persoas nos lugares onde migraban, pero, sobre todo, tamén o alá, non? Esa terra deixada, imaginada, soñada, a que todas as persoas que saían de Galicia querían volver algún día. Este sentimento de saudade xa foi amplamente estudado por Elena Miguélez Carballeira no seu ensaio Galiza, un pobo sentimental. Se ben se tiveron en conta o aquí e alá, poucas veces se tivo en conta este espacio intermedio. Noutro apunte sobre este tema, compre ter en conta que as persoas poden estar atravesadas por unha ou varias fronteiras, é dicir, poden habitar en varias fronteiras á vez. Tal e como nos di María Alonso no seu ensaio de 2017, onde nos presenta as transmigrantes, galegos e galegas, que paso a citar, aquelas persoas que están de paso, aquelas e aqueles emigrantes que cun destino claro cruzan fronteiras até acadar o seu obxectivo. Este obxectivo sería, pois, por exemplo, de ter unha mellora da calidade laboral ou un emprego que se correspondese coa súa formación. Tamén é importante matizar que emigrar no século XXI, que isto tamén xa foi algo que se falou ao longo da mañá, cos avións low cost, coas conexións constantes a internet, xa non é igual que facelo nos séculos anteriores. Nun contexto de globalización, ten moitos máis perigos falar de fronteiras, de país de acollida, de país de saída, tendo en conta que nos estamos continuamente movendo e que ni sequera necesitamos sair para ter contactos con outras culturas, é dicir, podemos habitar este espazo intermedio estando dentro das nosas fronteiras, no noso lugar de nacemento. Non obstante, a pesar de que hoxe en día esteamos moito máis próximos do que nunca estivemos, non implica que non siga operando o sentido de fronteira en algún sentido, non acabe creando igualmente este terceiro espazo que se crea entre esas fronteiras. Por un lado, continúa habendo unha delimitación física, política, económica, xeográfica, que determina os dereitos e os deberes de cada persoa que permanece dentro deses límites. E, por outro lado, hai unha fronteira que ten que ver tamén cun imaginario colectivo ou cun conxunto cultural de cada lugar que cuestiona ou marca a construción de cada individuo. A pregunta é, entón, como se narra este espazo fronteirizo, como se escribe desde ese lugar cheo de contradicións e de contactos entre diferentes culturas. Gloria Anzaldúa, que mencionei anteriormente, tamén nos ofrece unha posible resposta para isto. Fronte á tradicional escrita ensaística, a autora inclúe en Borderlands, La mestiza, tanto teoría como ficción, prosa e verso, estudos formais e anécdotas persoais. E, ademais, faino mesturando tamén inglés, español e incluindo mostras de outras linguas que viven nese contacto, nesas fronteiras. É dicir, a autora busca outra forma de narrar a vida híbrida e en tránsito dese espazo fronteirizo. Con ela tamén se produce un cuestionamento dos discursos de cada lado da fronteira, é dicir, da historia que aprendemos, que é o que nos ensina realmente esta historia, que límites ten en conta, que fronteiras ten en conta, e a forma na que se adoitan excluir ou limitar as historias de persoas que quedan fora destes espazos. Se ben Anzaldúa atopa esta forma de narrar a súa identidade da nova mestiza, como ela vai denominar, como se vai autodenominar no texto, moitos dos e das artistas galegas que viven no estranxeiro tamén botarán man de novas estrategias coas que construir os seus discursos e construírense ao mesmo tempo, tamén construir a súa identidade. Migrar implica lidar cunha fronteira e, por iso, non é de extrañar que este debate se poida trasladar ao campo artístico a través de cuestionarse os diferentes medios que o compoñen e a forma na que se pode habitar esta fronteira tamén formal, tamén medial. Os estudos sobre inter e transmedialidade creceron moitísimo nas últimas décadas e ofrecen moitas posibles definicións aos termos cos que traballan. Isto é algo que ocorre en moitos campos, que a veces hai moitísimas definicións para un mesmo concepto. Polo tanto, voume acoller aquí a definición para augas de Irina Rajewski, segundo a cal a intermedialidade abrangue todos os fenómenos que teñen lugar entre os diferentes medios.
Para Rayesky, intermedial ten que ver con aqueles cruces entre fronteiras, e de novo temos aquí este cruce de fronteira, estas formas artísticas nas que se van encontrar os diferentes medios. Así, estas persoas que habitan neste espazo fronteirizo, neste contacto de diferentes culturas, atopan na intermedialidade unha forma adecuada de narrar a súa situación tamén entre diferentes medios ou diferentes linguaxes artísticas. Un bo exemplo atopámolo na figura de Xelís de Toro, que atopa na idea da ponte unha forma posible de cuestionar esta fronteira ou de visualizar, digamos, este tránsito, este cruce de fronteiras. Trátase dun poeta, escritor de narrativa juvenil e de adultos, que naceu en Santiago de Compostela e que habita desde hai xa varias décadas no Reino Unido. A pesar de que abandonou o territorio galego hai xa bastante tempo, isto é importante matizalo, é dicir, non é unha persoa que marchou no século XXI, pero, aínda así, continúa reflexionando sobre a súa identidade no exterior, non abandonou esta situación fronteiriza, non? Continúa producindo material literario que apunta cara a estas direccións. Ten unha extensa produción monomedial, pero tamén é moi dado a traballos intermediais como performances, traballos vocais ou diferentes tipos de experimentacións. No ano 2012, Xelís de Toro inaugurou na Galería Metro de Santiago de Compostela a exposición O libro das pontes invisibles, The Book of Invisible Bridges, que recollía unha selección das pezas que 14 artistas crearon inspirados nos seus poemas. Todo este material recóllese nunha obra en papel que vai acompañada dun DVD en o que se inclúen textos escritos, vídeos, no propio libro temos páxinas en branco, temos fotografías, temos deseños, no CD temos cancións, por exemplo, interpretadas por Narf, é dicir, é un proxecto que inclúe diferentes medios e diferentes linguaxes artísticas. Tal e como xa se anuncia na propia contraportada do libro, de feito, o que di a contraportada é que isto non é un libro, entón acabo de cometer un erro, non? O que di a contraportada é estas cubertas non acoutan un libro, abren un espectro de posibilidades. Así é como define el ese obxecto, esa obra que creou. É dicir, o libro toma como base a propia idea do híbrido e a propia idea do tránsito deste cruce de fronteiras que se materializan nesa imaxe da ponte que xa aparece no propio título. Temos moitos tránsitos nesta obra. En primeiro lugar, un tránsito que podemos atopar é de índole lingüística. Os poemas están en galego e teñen a súa correspondente traducción en inglés feita por John Rutherford. Ademais, hai unha total hibridación xenérica, é dicir, os versos conviven con pequenos contos, o que parecen ser incluso, non sei, pezas de teatro, ou non sabería moi ben como definilos. Creo que precisamente intenta que non encaixar nestas definicións, por lo tanto non quero colocar esas categorías que non se deberían utilizar. E incluso inclúe fragmentos en linguas inventadas, fragmentos prosaicos en linguas inventadas. E para seguir, tamén tece unha ponte entre o mundo artístico galego e o británico, pois vai xuntar a participantes recoñecidos aquí no noso territorio, como, por exemplo, Narf, Chévere ou Dolores Sánchez Calvo, xunto a 11 artistas que van desenvolver a súa carreira no Reino Unido. Alén diso, a obra mostra tamén unha total hibridación e cuestionamento das fronteiras artísticas e mediais, ou incluir este continuo diálogo entre palabra, imaxe, vídeo, música. Como exemplo, quería mostrar o primeiro poema desta obra, que ten tamén unha peza audiovisual performativa que fixo Linda Remal e que aparece nese DVD que ten a obra. O poema, que ademais é interesante porque este é un dos poemas que Xelís de Toro enviou para aquela onda poética onde se preguntaba sobre as fronteiras, onde había esa cuestión da experiencia fora das fronteiras galegas. El enviou tamén este poema, polo tanto, entendemos que este poema de alguna forma cuestiona tamén estas fronteiras físicas, esta experiencia fora do territorio galego. E o poema di así: cargo co peso dun buraco baleiro, coas miñas mans imaginarias a través dunha ponte invisible. Aínda así, teño a esperanza de poder chegar ao outro lado. É dicir, temos outra vez esta idea da ponte que está continuamente presente na obra. A ver se funciona o vídeo, se non pasa nada. Ui.
Sí, estou dando aquí. Bueno, se non se pode ver non pasa nada. Xa contaba con que isto pudese pasar, non hai problema. Así antes funcionaba. Pero bueno, non pasa nada, non? Moitas grazas. Non se ve no proxector. Bueno, non pasa nada, realmente non. É unha pena porque é un pouco difícil de conseguir o libro. Non. E agora quedou todo. Nada, pasamos, non hai problema. Non te preocupes. Era simplemente por mostralo porque é un libro un pouco difícil de atopar, pero non... Agora parece que aparece. Agora sí. Moitas grazas. Bueno, non vou poñer todo, son 2 minutos, pero simplemente vou poñer uns segundos iniciais para que se vexa esa... Bueno, ela traballa co texto en inglés, claro, porque é un artista que procede do ámbito británico, anglosaxón. Bueno, esta é a forma na que a artista de alguna forma reinterpreta este poema escrito por Xelis de Toro, reinterpreta a través do seu propio corpo, non? Como xoga con esa idea do peso, do buraco baleiro e das mans imaginarias que construen esa ponte, non? Por lo tanto, intenta tecer de alguna forma esa ponte tamén co seu corpo. Por lo tanto, o que podemos dicir é que Xelis de Toro demostra que a intermedialidade pode ser unha forma de pensar esa identidade fronteiriza, non? Esa identidade desas persoas que están en contacto con diferentes culturas, que están continuamente en tránsito, que teñen unha identidade híbrida, e, polo tanto, el repensa isto a través dun proxecto que rompe tamén, que cruza todas as fronteiras dos medios cos que habitualmente se traballa. Paso xa ao seguinte punto, que é o da precariedade.
Ao falar sobre transmigrantes, María Alonso coloca, entre moitos outros exemplos, o caso de toda unha xeración de galegos e galegas que, ante a imposibilidade de atopar traballo na súa terra, comezaron a contactar con empresas a quilómetros de distancia esperando que lle ofrecesen algunha oportunidade. Estes fillos e fillas da precariedade agardan a que cheguen tempos mellores para poder volver ao fogar ou non, bueno, pero imaginamos que quererían volver. Esta transmigración ten moitas caras e agocha moitas historias e experiencias, pero claro, é dicir, é importante matizar que non todo o mundo marcha ou sae por unha causa de precariedade, pero o que sí é certo é que hai un reflexo dunhas políticas que non funcionan e que xeran un sistema de base que de base é precario. Polo tanto, se ben non todas as persoas que emigran o fan por unha necesidade económica urxente, o que está claro é que as oportunidades laborais que Galicia ofrecía nese momento sí que están marcadas por unha forte precariedade. Así é importante mostrar a dureza real das condicións laborais que existían no momento como unha forma de oporse tamén a un discurso oficial que tamén xa se mencionou esta mañán, un discurso promovido polo propio goberno, no que se falaba destas migracións como un proceso de mobilidade exterior, que foi acompañado tamén de todo un discurso, como xa mostrou tamén Alonso, un discurso no que se mostraba un futuro idílico, unhas condicións de aventura, de vivir no estranxeiro, case como se fose unha experiencia únicamente positiva, que non digo que non o sexa tamén, pero en moitos casos non era o motivo de saída. Estes eufemismos son os que critica, por exemplo, Martín Veiga no seu poema Mobilidade Exterior, recollido na antoloxía Onda Poética, e que comeza dicindo: mobilidade exterior denominan así a chamada absurda a abandonar os lugares de pertenza, a enarborar os estandartes do baleiro, en prazas xeadas, ermos descampados. Nesta mesma antoloxía poética, Onda Poética, feita no ano 2018 e que pretende recoller voces galegas que viven no estranxeiro, no inicio, antes dos versos que enviou cada poeta, hai unha pequena autodescripción. Nestas presentacións atopamos xa algúns exemplos do que poderíamos considerar unhas condicións precarias que obrigaron as persoas a sair de Galicia. Así, Lorena Souto, por exemplo, explica como chegou a Tabángor. E cito: a perspectiva de deixar a casa e probar algo noutro lugar, lonxe dos teus, vólvese cada vez menos extraña a medida que se amorean os meses no paro. Ao fin e ao cabo, marchar a tanta xente, o meu caso tampouco era excepcional. Fin de cita. E aínda que logo nos diga que se considera afortunada por estar a traballar nalgo no que se formou, vemos como é unha saída que, en parte, está tamén forzada por esta situación socioeconómica do país. Caso semellante é o de Óliver Escobar, que asegura, e volvo a citar, levo en Escocia desde 2005. Viña para un ano e xa van 13. Traballo na ciencia política, de profesor na Universidade de Edimburgo. Antes tocou facer de todo: cociñas, limpeza, comercio, ata que no 2008 o inglés foi abondo para buscar traballo universitario. E así seguimos en tránsito, como quen ten máis dunha vida. De novo, esta idea do tránsito, que volve a aparecer, deste cruce de fronteiras. Esta precariedade socioeconómica, que está na base de moitas das experiencias migratorias das poetas desplazadas, coloca ao meu ver a cuestión de que lingua é capaz de escribir sobre esta precariedade. Como se fala da experiencia migratoria cunha linguaxe que consiga acompañar esta situación precaria. Aquí quero volver a unha cousa que mencionaba Óliver Escobar na súa descripción. El dicía que dominar a lingua inglesa foi o que lle permitiu atopar un traballo relacionado cos seus estudos formais. É dicir, en efecto, habitar noutros territorios onde se falan unhas linguas que non son nativas marca por completo a experiencia, facendo con que non só a precariedade económica laboral estea na base desta migración, senón que a precariedade lingüística tamén sexa unha compañeira de viaxe. Como di Martín Veiga na súa autopresentación, a migración como deber vital, pero tamén como construción ontolóxica, impacta no ámbito formal do poema e deriva nunha narrativa rota, truncada, mutilada.
Un dos poemas que enviou Lorena Souto para falar sobre o exilio titúlase Eivas e describe precisamente esta experiencia de construírse nunha lingua que non é a lingua nativa, que non é a lingua materna e que, polo tanto, está feita de ocos, de erros, de fragmentos. Penso que teño outro poema. Aquí. Ela no poema vai dicir: véxome negociando cada aresta. Simplificar os meus retorcidos nós vólvese tan cotiá como lavar os dentes, para ofrecerche un fío do que tirar, para aproximarte o que creo que son. Camiño inestable nesta ponte improvisada. Enterro os pés mentres che sorrío. Caio polos furados do meu léxico e transformo o simple deixe dunha vogal nalgo completamente inadecuado. Pero sérveme esta maneira ibada de comunicarnos, como descubrirme outra eu nunha fala na que estou feita de fragmentos. A pesar de que este poema se nos pode levar un pouco a cara a idea da precariedade da linguaxe, penso que un dos mellores exemplos para enfrontarnos a esta idea da precariedade da palabra, en un contexto de migración, atopámolo no libro Sardiña, publicado por Chanda Pólvora en 2018, e que constitúe a primeira obra individual en galego de Miriam Reyes, poeta e artista multimedia. Trátase dunha interesante reflexión intermedial sobre a emigración, a linguaxe, a familia e a procura de identidade baseada na súa propia experiencia. En 1983, cando ten 8 anos, os seus pais deciden emigrar desde Ourense ata Caracas. Rómpense entón os lazos de conexión que a poeta mantiña co idioma galego. 35 anos despois, Antón Lopo encárgalle un poemario nesa lingua e ela comeza a pensar, entón chega a figura do seu avó, que era galego falante, que foi piar da súa educación e que era tamén amante das sardiñas, que é un elemento importante porque vai ser un pouco o fío que vertebra todo este texto. A obra nace xa baixo a premisa da precariedade lingüística, dos titubeos, das dúbidas, das incertezas. Segundo a propia poeta confesou nunha entrevista para Praza.gal, e cito, penso que teño aquí, sí. Os poemas documentan o meu achegamento á lingua, así como as miñas limitacións e frustracións neste proceso. Están feitos con consultas ao Diccionario da RAC e a manuais oficiais, con cancións populares e cas palabras de poetas que ficaron reverberando en min. Xoguei, estudei, deixei falar o inconsciente, botei man de todo o que tiña para aprender a dicir de novo. Tendo isto en conta, non é de extrañar que a palabra non lle resulte suficiente para comunicar todo o que implica o proceso de achegamento e de recuperación a unha lingua, tamén a unha identidade e as figuras familiares que perdera. Polo tanto, alén dos poemas, o libro inclúe unha serie de fotografías feitas especificamente para esta publicación e un videopoema que se titula Prateada Gorxa Ventre, ao cal accedemos a partir dun código QR que se atopa no final do libro. O videopoema vai reinterpretar toda a obra desde o momento no que se inclúen poemas de todo o libro de forma desordenada e, de alguna forma, construe unha narrativa diferente desde o propio poemario, desde o propio videopoema. Os textos poéticos mostran, os textos escritos mediante palabra, van mostrar un galego precario, limitado e que se autocorrixe, que se xulga, que se cuestiona. Así son moitos os poemas nos que varios versos aparecen riscados, como se a autora se arrepentise do que estaba escribindo ou dubidase se esa era a forma correcta de dicilo. E penso que teño aquí, por exemplo, aí podes xa ver algún exemplo. Nalgúns casos, ríscase e volves a escribir o mesmo, como se non estivese segura e despois dixese, sí, é esta palabra. Noutros casos, só se risca, como aquí. En outros, ríscase e cámbiase por unha cousa diferente, que a veces son matices pequenos, pero que inclúen unha lectura distinta. Tal e como ela explica na entrevista que mencionei anteriormente, algúns dos tachóns teñen que ver con normativo, outros co estilo, pero outros son xa a nivel cultural ou a nivel de cuestionarse outras cousas. Esta dificultade para topar a palabra certa saliéntase a partir dun conxunto de imaxes nas que a autora aparece cun elemento negro na boca, e son esas que coloco aí. De alguna forma, como se a súa fala tamén, como se lle impedise falar.
Reyes vai tecendo no poema retallos da súa experiencia na diáspora, que se concentran, como xa dixen antes, arredor da figura da sardiña. Que a sardiña é un animal de costumes migratorias, por un lado, que se vincula tamén ao imaginario popular galego, tamén está moi vinculado co pobo, co humilde, e que ela vincula persoalmente a figura do seu avó. Ao longo do videopoema, por exemplo, vemos como se fai máis evidente esta vinculación entre o corpo da sardiña e o corpo do seu avó, xa que son varios os momentos nos que ela acaricia o prato no que se atopa este peixe ou lle dirixe os poemas directamente como se lle estivese de alguna forma falando a sardiña, a este avó. Nun dos primeiros poemas do libro, ela conta ao avó que non decidiu marchar. É aquí. O poema di así: é importante que saibas que eu non escollín marchar, nin recibín adestramento ningún para sobrevivir noutra atmosfera, nin tampouco quixen ficar alá. Cando marchei, levei posto o traxe de amianto e por moitos anos foi a miña roupa de andar por casa. Hai un erro aí, non é niña, que é miña. A experiencia da migración vaise construir, entón, como unha especie de collage, de ideas, de recordos, de discursos. Por exemplo, inclúese, por un lado, a anécdota de como alguén lle chamaba sardinilla en Caracas, ela recordaba directamente o seu avó comendo sardiñas. Tamén inclúe fragmentos de cancións populares, como, por exemplo, a Rianxeira, que desde outro lado do océano, ela conta nunha entrevista, servían para matar a morriña, para crear unha comunidade arredor destas cancións. E temos tamén versos intertextuais, que dialogan con numerosas voces da literatura galega. Por exemplo, na nota de pé de páxina dun dos poemas, di: «Nós sós, sen o mar, sen o idioma, sen a casa». Ben, alén de Manuel Antonio, que é a primeira referencia que é máis obvia, ela explica que, a través dun artigo que leu de Chus Nogueira, precisamente, entendeu que había unha intertextualidade non só con Manuel Antonio, senón con Fran Alonso, é dicir, ese elemento da casa, e con Ronselz, que sería o elemento do idioma. Estes retallos da experiencia aínda se amplían cando lle sumamos a lectura das fotografías. Hai moitas imaxes de sardiñas que se sobrepoñen, por exemplo, sobre documentos administrativos, como neste caso. Estes documentos administrativos pertencían ao seu avó realmente. Ela di que son os únicos documentos que lle quedan do seu avó. E, ademais, contrapoñen dúas imaxes del. A imaxe idealizada que ela tiña do avó, que estaría nese corpo da sardiña, e despois a imaxe dunha persoa real que existiu, que foi militar, que ela non coñeceu realmente, pero que existiu. Entón, ela contrapón, digamos, estas dúas visións, non? O avó idealizado que quedaba en Galicia mentras ele estaba fora, e o avó real, que tería as súas cousas boas e as súas cousas malas, como todas as persoas. Entón, como a propia Miriam Reyes destaca, o último apartado do libro é un vídeo que é un fío máis do tecido, e así debe ser a lectura que se faga. Isto dio ela nunha entrevista, dicir, di que a lectura ten que estar acompañada por todos estes elementos en diferentes medios e non só debe ser a lectura do texto escrito. Non sei se irá o vídeo. Bueno, igual vai ser un pouco conflictivo poñer o vídeo outra vez, entón podemos evitalo. Simplemente quería mencionar que, por exemplo, en relación aos tachóns, no vídeo pasa unha cousa moi interesante, porque, claro, como se lee algo que está riscado? Ela o que vai facer nos textos, por exemplo, neste poema, como vedes, está riscado primeiro mesa camilla, que logo volve a escribir, e no último verso di: non quere pensar se está a construir ficción de noso, risca de noso, e despois escribe de nós. Ben, que é o que pasa no videopoema? Lee esta frase varias veces, primeiro con de nós, pero a última versión é a de noso. Entón, claro, isto abre moitas máis lecturas, non? Que a que pode aparecer no texto escrito. No texto escrito simplemente temos algunhas opcións. Se parece que no videopoema ela que escolle ou que se sitúa de algún dos lados. Sí. A ver se vai. Penso que abrira antes, pero... mira, sí.
home aquel non era quen? Sería o último poema que onde Baixo a saia da mesa, na franxa da pele exposta pola lixeira flexión das pernas neste movimento, lembra. A franxa de pel lembra. A franxa de pel lembra. Non quere pensar se está a construir ficción de nosa. Non quere pensar se está a construir ficción de nosa. Non quere pensar se está a construir ficción de noso. Entón vemos como ela escolle esa última opción. Ben, entro xa na última parte, que sería o do híbrido. Entón, emigrar e habitar na fronteira de dúas culturas é por si mesma unha experiencia híbrida. A intermedialidade tamén, como xa estivemos vendo nestes últimos casos, pois implica o contacto de como mínimo dous medios artísticos que dialogan e que se integran nunha única mostra. Na videocreación, árbores genealóxicas xenéticamente modificadas, o artista visual e produtor Sé Tomé, un galego residente en Bruxelas, vai reflexionar sobre esta idea da mutación. Como el mesmo asegura na descripción do vídeo que está na página web de Onda, el vai dicir: todos somos de algún xeito mutantes, aínda que os motivos para mutarse xan diferentes. Poden ser por axentes externos ou pola combinación de xenes producida pola replicación do material xenético dos nosos prexenitores. No vídeo, o que vemos é unha árbore genealóxica onde se presenta un conxunto de colaxes con fotografías de época que están manipuladas. Os rostros destas persoas están alterados mediante figuras xeométricas ou elementos que se lle colocan por riba, diferentes outras fotografías, é dicir, xogas un pouco con esta idea da colaxe, que no fondo a colaxe é iso, xogar con materiais heteroxéneos, materiais diferentes. O vídeo tamén é moi interesante porque acompaña as fotografías móvense no vídeo, polo tanto vemos un pouco como esta mutación, esta transición aínda se fai máis obvia, porque as imaxes van transitando dunhas a outras, entón vemos máis clara esta hibridación, este conxunto de materiais, estas mutacións que el coloca no inicio. Se ven todas as persoas que aparecen na árbore genealóxica son diferentes, porque cada fotografía está alterada dunha forma, no fondo forman parte dunha mesma familia, non? Integran un mesmo núcleo familiar da mesma forma que a colaxe integra materiais diferentes e de procedencia ben distinta sen ningún tipo de problema. Esta obra de Sé Tomé pode servir como exemplo para falar do proceso de integración e de hibridez que se sofre tamén con este tipo de deslocamentos, con este tipo de persoas que van a outro lugar. En palabras de María Alonso, volvo a citar, a experiencia vital que leva consigo ser emigrante é en sí mesma un acontecemento coral, heteroxéneo e híbrido que atinxe a interacción entre unha cultura de orixe e unha de acollida. Resulta difícil vivir nun novo contexto sen un intercambio cultural, pero tamén vai resultar moi difícil unha total alienación cara á cultura na que chegamos. Este contacto, esta mostra do híbrido, do contacto entre diferentes culturas, de como van mutando aquelas categorías que en principio eran puras, digamos, non como se produce esta hibridez, podemos atopala xa no poeta homenaxeado nas Letras Galegas de 2022, Florencio Delgado Gurriarán, que, como o público xa saberá, foi un autor exiliado por causa da Guerra Civil e que viviu en México grande parte da súa vida. Os seus textos, sobre todo aqueles recollidos en Galicia Infinda ou tamén en Vieiros, mostran o híbrido entre dúas culturas nas que Gurriarán desenvolveu a súa vida. Así, por exemplo, cos seus aturuxos de Alalá, preséntanos os laídos de Huapango, móstranos nova flora como a xacarandá, fálanos sobre o volcán Paricutín e introdúcenos nun mundo de novos estímulos e novos ritmos descoñecidos ata entón para a maior parte do electorado galego. A propia biografía do autor, feita por Ricardo Gurriarán, tamén nos mostra como estas comunidades de persoas galegas que se desplazaron ata México tamén de alguna forma deixaron pegadas ali na cultura popular mexicana.
Precisamente, hibridez e coralidade, que eran dúas das características que mencionaba María Alonso nesa experiencia das experiencias na migración, son dúas características que atopamos no proxecto intermedial Aderin, nacido no 2018 en Bangor, da man do músico David Miranda e da poeta Lorena Souto. Estes dous galegos, habitantes doutra nación europea periférica tamén, Camru, decidiron xuntarse para gravar e editar un disco de poemas e de música inspirados no universo do poemario Fase de Trema, libro publicado por Lorena Souto no 2012. Non todas as cancións proceden deste libro, senón que a maior parte dos poemas tamén foron escritos especificamente para este proxecto. Para eles, Fractura, que é o título do disco que crearon, conta unha viaxe, un percorrido aberto, pero que avanza cara a paisaxes novas e inmensas que se abren diante de nós cando precisamos fuxir do que nos quita o aire, a pel suave que nace tras a queimadura. É importante matizar que, se ben os textos non falan sobre a experiencia migratoria, sí que é posible dicir que foi un proxecto que naceu en parte grazas a esta experiencia e grazas a toparse dous galegos neste outro contexto. De feito, Lorena Souto explica nunha entrevista feita para o diario Nós que, paso a citar, foi un xeito de darlle pulo ás nosas inquedanzas artísticas e un xeito de sentirse en conexión, mesmo estando lonxe, con o noso contexto cultural. Tamén comentan que, se ben o proxecto naceu dos textos á música, que agora están a traballar no sentido oposto, nesas das melodías ás letras. Para David Miranda non era a primeira vez colaborando cunha poeta e tampouco era o seu primeiro disco publicado. Froito da experimentación con música electrónica que vai aparecer en Aderin, nace outro proxecto individual deste artista no que tamén combina música e letras escritas por el mesmo, de Valo. En 2020 publica o primeiro álbum con este proxecto, titulado Noites Contadas, onde se ven claras esas relacións entre Galicia e Gales e o seu lugar de acollida. Por un lado, porque as influencias musicais e os ritmos van, por exemplo, desde as muñeiras ata outros sons máis orixinados ou moito máis populares no contexto anglosaxón. E, por outro lado, porque as letras adoitan invocar, de alguna forma, tamén a Galicia, esa experiencia, pero non o fan dun xeito idealizado, senón, eu creo, nunha visión máis realista de Galicia. E isto parece atoparse en Vacacións en California, que eu fago unha lectura irónica, logo veremos se ou non, me imagino que sí. Alí Miranda alude a un veraneante que está na terra dos seus avós, nese lugar que o marketing deu en chamar California. Se ve no inicio da canción, todo parece ser positivo. Hai un momento no que se nos di non é todo certo, non. Entón, de alguna forma, rompe con esta imaxe da Galicia idealizada e mostra unha visión máis real do territorio. Pero, bueno, logo podemos falar sobre a interpretación desta historia. E xa por último, xa para concluir, se algo quedou claro é que a experiencia migratoria non é homoxénea, senón moi ampla, complexa e variable. Está continuamente en transformación, sobre todo no caso daquelas persoas que transitan dun lugar a outro en busca dunha mellora de condicións salariais, laborais ou incluso vitais. Esta diversidade no proceso de migración coloca moitas preguntas, xa non só para todas as persoas que marcharon, senón tamén para as persoas que están en Galicia. E isto é algo que tamén xa se mencionou pola mañá. A súa experiencia pode, sen dúbida, enriquecer a nosa e prepararnos para evitar este contexto ou para afrontar novas categorías e unha nova forma de definirnos. A intermedialidade preséntase como unha forma operativa de narrar os retos e os desafíos que se formulan desde a diáspora, precisamente porque tamén é variable, transitoria e híbrida. Permite construir unha narrativa coas ferramentas necesarias para mostrar as historias destas identidades híbridas, destas persoas que habitan nesas fronteiras entre diferentes culturas. Jens Rutter, que é un dos estudosos que máis ten investigado sobre a intermedialidade, considera que o concepto de intermedialidade sempre ten unha connotación política, pois optar entre compor só nun ou en varios medios e, ante todo, posicionarse a favor ou en contra das normas de organización do poder.
É moi interesante porque el precisamente escribe este texto no 2009 e di que hai que investigar como a crise económica influe neste campo, nas intermedialidades, se fai que se creen máis narrativas intermediais ou menos, como influe realmente esta historia. Bueno, non quero dar unha resposta a Jens Rutter, pero penso que grande parte das mostras presentadas nesta intervención mostran pois que claramente a intermedialidade é unha ferramenta útil para narrar estas experiencias híbridas e que permite mostrar a verdadeira cara da experiencia migratoria, comezando polo feito de cuestionarse pois a propia capacidade que ten só a palabra para narrala. Non hai unha única forma de ser migrante e, polo tanto, creo que tampouco hai unha única linguaxe para narralo. E isto é todo. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias, Antía. Bueno, temos tempo para conversar, para recoller as vosas preguntas, comentarios. David, podes tomar a palabra, David? Bueno, Antía, moitas grazas por as túas palabras e por incluir o noso traballo musical. Non fui preparado. Tamén lle mandei xa unha mensaxe a Lorena, que xa está ao tanto. Respecto a esa canción, pois, a lectura irónica é a lectura intencionada. De feito, a canción nace dunha conversa cunha amiga durante un verán que eu estaba aquí, que lle dixen algo así como, bueno, en Galicia non se está como en ningún sitio, non? A típica idealización da que estamos falando sempre. E lo que me dixo foi, sí, claro, porque ti ves aquí de vacacións. O resto do ano estamos aquí pringando ou currando e tal. Entón, a canción, por unha parte, nace, pois, da miña visión idealizada. Tamén, a letra está escrita nun momento da pandemia, durante o cal non puiden vir a Galicia coa frecuencia habitual, pero tamén esa lectura irónica está aí na escolla da palabra California, unha autoparodia tamén, e a parte deso de que non é certo todo non, tamén hai unha referencia a como vai cambiando a realidade propia, as referencias dos bares, non? Por exemplo, bares que pechan. Sí, hai bares que siguen abertos. Claro, un pouco facendo referencia un pouco a crise, bueno, a como afecta a xente que queda aquí, non? Entón, bueno, sí, a resposta é que a lectura é a que estaba intencionada e moitas grazas pola mención. Grazas. Hai algún... Sí, Elena? Fantástica intervención, parabéns. Só quería suxerir que, por se te resulta productivo, que na análise de Miriam Reyes poderías ter en conta o seu primeiro libro en castelán, Espejo Negro, que se abre cun poema onde fala xustamente desa migración a Venezuela, que se titula Mi padre enfermo de sueños. Se posible, máis que lelo, por favor, mirao en vídeo escrito dito por ela, porque ela di, entre outras cousas, di máis, mi padre sueña, rendido por el cansancio, que vuelve a su tierra y planta sus piernas y le crecen pies jóvenes, y la savia de su tierra negra le alivia el dolor de las arrugas y resucita sus cabellos muertos. Luego despierta en un piso alquilado en la ciudad de los huracanes, de la miseria, y blasfema y maldice y no tiene amigos, ¿no? Logo sigue coa súa nai e con ela, e creo que xustamente na lectura que ti fas de Sardiña, aquí este texto pode, bueno, acaba de conformar, ¿no? Sí, totalmente. Por certo, acaba de publicar a obra completa reunida nun só libro e cambia bastante a lectura da súa obra. Moitas grazas pola tener en conta para próximas lecturas. Moi ben, se non hai máis preguntas ou comentarios, pois damos paso á seguinte intervención. Gracias, Antía. Gracias.